Primeiras horas de restriccións máximas no Grove e na Pobra do Caramiñal. Ambos concellos sofren dende a pasada medianoite un novo peche perimetral, quedando completamente illados. A hostalaría, de novo, un dos sectores máis afectados. Só poden atender para levar e moitos locais hoxe optaron por directamente non abrir. Os veciños din comprender as medidas, pero recoñecen estar cansos deste tipo de situacións. Que tal, saudos? No Grove, ademais, esta tarde arrancou un cribado masivo. Están convocados 2.600 veciños de entre 19 e 49 anos. De contado, falamos de todo isto antes os titulares. O Comité de Empresa de Ence retoma as movilizacións. Hoxe saíron á rúa reclamando a prometida mesa de diálogo que aborde o futuro da pasteira. Boiro inicia o pago das axudas do PEL Reactiva. Serán un total de 170 achegas por un importe total que supera os 334.000 euros. O PP de Pontevedra di que aprecia ilegalidades flagrantes en dúas obras do Concello. O Goberno local acusa os populares de fomentar as fake news e os rumores. Pontevedra avanza na reforma do edificio do Concello da Rúa Michelena. Os traballos que se están a realizar na segunda planta estarán rematados en maio. O alumnado do IES da Pobra recibirá formación sobre prevención de condutas adictivas no ámbito escolar. A acción irá dirixida ao alumnado de cuarto da ESO. Primeiras horas de restriccións máximas no Concello do Grove. O municipio sufre dende esta pasada noite un novo peche perimetral que deixa a Vila Meca completamente illada. A hostalaría só pode atender para levar. Os veciños recoñecen estar cansos deste tipo de situacións. O Grove viviu hoxe a súa primeira xornada en restriccións máximas. Ante o avance da Covid, a vila volve ter peche perimetral e a hostalaría só pode servir para levar. Os veciños entenden as medidas, pero di o alcalde están cansos. Podo resumilo en que vexo moita tristeza, certo malestar e incluso rabia contida, non? Desilusión. Hoxe iniciamos este período de estar coa Pobra do Caramiñal, os dous únicos concellos de toda Galicia en peche perimetral e coas máximas restriccións, e é difícil convivir en isto. Sobre todo está afectando moito o ánimo social do Grove. As novas restriccións entraron en vigor na pasada noite, 24 horas antes do habitual. Hoxe na vila había certa confusión en canto á súa aplicación. Mesmo había xente que non sabía que volvía a estar pechada. Pois non sabía, así que sei no hora. Pois, e vostede onde é? Eu son de Ribadumia. De Ribadumia, veo aquí facer recados? Non, que tiña vez para aquí, teño con papel, teño vez para aquí para consulta. Ten causa justificada, entón. Eso sí, é o que me salva logo. A localidade Meca pasou de non ter casos a registrar hoxe 53, 7 máis ca onte. Bueno, eu estou preocupada como calquera porque pasamos de cero, de ser un pueblo modélico, de pronto a ter 46 positivos. Uns positivos que no Concello atribúen a relaxación á hora de aplicar as medidas anti-Covid. Indican que detrás desta situación actual hai gromos familiares. Son gromos en unidades familiares, posiblemente nos ámbitos privados, donde certo é que todos os facemos, tampouco hai que culpabilizar a nadie, temos moita confianza, nos relaxamos as medidas, principalmente sacamos a máscara, e aí está, porque nos confiamos moito co cero, pero que nos está demostrando que o COVID sigue aí. E ante a evolución dos datos, o alcalde amósase pesimista en canto á fin das restriccións máis duras. En ese sentido eu non son tan optimista. Eu creo que posiblemente todo este mes de abril vamos a estar entre nivel de máxima restricción e nivel alto. Lembra Cacabelos que, ademais dos gromos familiares, a incidencia da COVID pode ser aínda maior nas vindeiras datas, cos contaxios que se puideron ter producido durante a Semana Santa e que aínda están en fase de incubación. Bueno, a situación no Grove é especialmente complicada para a hostalaría, que de novo ten que botar o peche, malia que se teñen permitido ofrecer produtos para levar. Hoxe na localidade custaba topar un local aberto no que pedir un café. Dende o colectivo En Groves comparten a indignación do sector. Esta imaxe repítese unha e outra vez polas rúas do Grove. Son locais hostaleiros que ante as novas restriccións optaron por botar o peche. Hoxe estamos a secas. Hoxe está todo cerrado e andamos de paseo. Hombre, supoño que os que máis cansados serán os hosteleros, que son os que sufren máis as restriccións, pero bueno. Poucos locais tiñan hoxe servizo para levar. Neste, por exemplo, si decidiron abrir as súas portas. Vamos tendo algo de xente porque hai moi poucos sitios abertos, como ti dixeches,
pero, bueno, é un pouco difícil, a verdade. Con todo, Martín recoñece que esta situación para os bares é desesperante. Estamos moi castigados constantemente de hostelería, cando realmente está probado que o foco non está na hostelería. A xente contáxese nas reunións familiares, nas casas. Un malestar que é común entre todos os hostaleiros. Moitísimos hostaleiros, moitísimos restauradores se puxeron en contacto comigo por diferentes vías, principalmente para trasladarse un malestar, por sentirse sempre culpabilizados cando eles defenden, e eu tamén teño que defender, que durante a Semana Santa cumpriron de xeito riguroso. Dende o colectivo Engrobes tamén recoñecen estar cansos. O cansanzo é supremo, digamos, entre todos os empresarios, especialmente os de hostelería, porque claro, isto de abrir, pechar, e sobre todo, pois un pouco de enfado a veces, porque é certo que as inversións para poder cumprir con todas as medidas COVID son moi grandes, os esforzos tremendos. Din que o golpe é aínda máis duro logo da Semana Santa, na que houbo que facer acopio de mercadoría e contratar persoal. Tiña un poquinho de ilusión, digamos, porque, hombre, non foi maravilloso, pero algo de visitantes hubo, e para eso tiveron que levantar ERTEs, contratar xente, comprar mercancía, e agora de repente, polas circunstancias teñen que volver a pechar, co cal teñen que, en algúns casos, perder cartos. Dende Engrobes miran con cautela o verán, confían en que a situación actual mellore axiña para poder salvar a campaña crucial para moitos establecementos do Grove. Pois, precisamente, esta tarde arrancaba no Grove un cribado masivo. Están convocados 2.600 veciños de entre 19 e 49 anos. As probas vanse prolongar durante toda a xornada de mañá e tamén o sábado no pabillón de Monte da Vila. Estas probas coinciden no tempo coas que se están a facer nos distintos colexios e institutos do municipio. En total, máis de 4.000 persoas que están chamadas a someterse a probas PCR. O obxectivo, localizar casos positivos asintomáticos para tentar frear a cadea de contaxios. Segundo puido saber Canal Rías Baixas, e a espera de confirmación oficial, nos cribados dos centros educativos xa se detectaron varios positivos, o que reforzaría esa cadea de transmisión familiar que se está rexistrando no Grove nestas últimas xornadas. Empezou onte nos colexios, no Instituto Montavila Colenxo con Miniño, se continúa Instituto e Colexio Bizocas Rosalía de Castro, mañán Valle Inclán, e ademais a poboación entre 19 e 49. En total, casi 4.000 veciños, veciñas da nosa vila van a pasar por unha PCR. Confiamos eso, que polo menos detectemos asintomáticos e podamos acotar pouco a pouco o que o COVID e o seu contaxio. O Grove, pero tamén a Pobra, espertou hoxe cunha imaxe diferente á vivida onte. Rúas baleiras e hostalaría pechada, calecanto. Apenas un par de locais en todo o municipio manteñen o servizo de entrega a domicilio. Esta é a radiografía exacta do primeiro día tras decretarse o seu peche perimetral nunha zona como a Alameda, na que habitualmente hai moito máis balbordo. As novas medidas restritivas impostas pola Xunta proíben tamén a entrada e saída do municipio según a causa xustificada. Aínda así, durante a mañá non atopamos controis policiais e, mentres tanto, os casos activos nesa localidade continúan a alza. Hoxe son xa 39, 4 máis ca onte, cunha incidencia acumulada de preto dos 400 por 100.000 habitantes. Esta mañá coñecíamos tamén os resultados do cribado realizado polo Sergas durante os últimos 3 días das máis de 5.000 persoas de idades comprendidas entre os 25 e os 65 anos que foron chamadas. Participaron nesas probas ao redor do 73%, cun resultado ata o de agora de tan só 3 positivos. E no resto da área sanitaria de Santiago e o Barbanza, Boiro é o municipio que presenta peores datos. Hoxe o volume de contaxios acada os 24, 4 máis ca onte. Ribeira sube un pasando a 17 e Noia mantense nas mesmas cifras, 15. Os demais municipios desta área mantéñense en niveis máis baixos, na franxa de 1 a 9 contaxios nos últimos 14 días. Se hai cambios con respecto ao volume total de positivos, observándose un pequeno descenso, pasando dos 320 de onte aos 318, rompendo a tendenza á alza destes últimos días cunha media duns 15 contaxios máis. Baixa tamén o número de pacientes ingresados en planta de 16 a 14 e mantense en 4 a cifra de ingresos na unidade de críticos.
E ata 36 novos positivos detectáronse nas últimas 24 horas na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Trátase da cifra de contaxios diaria máis alta das últimas semanas. As 19 altas a persoas curadas que se deron suavizan un pouco o efecto desta suba no cómputo global, que hoxe é de 283 casos activos, 17 máis ca onte. Deles, 22 están ingresados nos diferentes hospitais da área. Tamén na última xornada hai que lamentar unha nova vítima mortal. Trátase dunha muller de 87 anos que presentaba patoloxías previas e que estaba ingresada no Hospital Montecelo. Ademais, os pacientes ingresados na unidade de cuidados críticos son 2, un máis ca onte. En canto á situación por concellos, unha das maiores subas é a que se rexistra, como lles estamos contando, no Grove. Aquí hai 7 novos positivos ata cada los 53. Tamén medra o dato en Vilanova, que queda en 12 casos tras sumar 3 contaxios, e outros municipios como Pontevedra, Poio e Cambados permanecen sen cambios. Hoxe, na capital da provincia, contabilizábanse 63 casos activos. E con todo isto, novo varapau para o calendario de vacinación contra a COVID-19. O Ministerio de Sanidade e as comunidades autónomas decidiron onte mudar os criterios para suministrar a vacina de AstraZeneca. Únicamente se vai inxectar a maiores de 60 anos tras os efectos adversos decretados maioritariamente en menores de 60 e mulleres. O presidente da Xunta reclamaba hoxe rigor nesta xestión. Yo lo que sí pido es que el mayor rigor en el menor tiempo posible. Estoy a favor de que ante cualquier eventualidad la prudencia es un buen consejero, pero llevamos ya varios meses hablando de este asunto y estamos dando una imagen ante los ciudadanos, ante los pacientes, ante la comunidad internacional, en mi opinión, bastante mejorable. Por tanto, por favor, analícese si hemos de cambiar la estructura etaria de la población y estamos convencidos de que 60 a 65 es correcto. Todo parece indicar que de 65 hacia arriba también puede ser correcto, pero digo, esto lo tienen que decidir las autoridades sanitarias, en ningún caso los políticos. O Comité de Empresa de ENCE retoma as mobilizacións. 3 semanas despois do compromiso da ministra para a Transición Ecolóxica, aínda non teñen data para a prometida mesa de diálogo sobre o futuro da factoría. Para reclamar que se cumpra a promesa, hoxe concentráronse ante a subdelegación do Goberno en Pontevedra. Unha pequena representación do Comité de Empresa de ENCE concentrouse esta mañá ante as portas da subdelegación do Goberno en Pontevedra. Comezan así un novo calendario de movilizacións para reclamar que se convoque a mesa de diálogo sobre o futuro da pasteira prometida pola ministra para a Transición Ecolóxica. Hai que empezar a mobilizarse debido a que xa van 3 semanas da reunión que mantumemos coa ministra e que vemos que de momento non temos comunicación oficial de que ha mantido ningunha reunión con ningunha das partes, non ha feito un chamamento ás partes implicadas na mesa, entonces teremos que empezar a sair á calle. Saben de xeito extraoficial que Teresa Rivera falou co presidente de ENCE, Ignacio de Colmenares, pero o comité non coñece o contido da conversa e non ten ningunha comunicación oficial que confirme algún encontro entre as partes. Este pequeno tema simbólico do comité outra vez para pedirlle que, por favor, o seu compromiso coa mesa de diálogo que empece a funcionar. A intención dos traballadores é retomar as mobilizacións. Unha vez rematada a parada anual para a posta a punto da factoría, reforzarán as súas reclamacións. É o día que se aproba a lei, o día que se nombra o novo delegado do Goberno en Galicia, entonces por eso estamos aquí. Con esta mesa buscan sentar a todas as partes e solucionar as tensións que se reavivaron coa Lei de Cambio Climático do Goberno Central, sobre todo polo contido do seu artigo 18. O Concello da Pobra nega unha falta de seguridade na vila, tal e como denuncian os veciños logo dos últimos roubos, algún deles xa saben con forza. Pro Executivo, a carencia de efectivos que a día de hoxe continúa no seo da Policía Local non é o problema. Dende o Concello afirman que a vixilancia está garantida. A Policía Local segue a traballar cos efectivos que ten. A día de hoxe, 2 funcionarios, un deles o xefe e 3 auxiliares. Na medida do posible intentan cubrir as 24 horas do día, co reforzo tamén e colaboración da Garda Civil. A vixilancia da Policía Local sigue sendo, ainda que non as 24 horas do día, pero sí en
diferentes tramos horarios, sigue habendo gardas de noite, sigue habendo gardas de tarde, sigue habendo gardas de mañán, e depende do día, por desgracia non se poden cubrir as 24 horas do día, pero sí se pode alternar esas guardias para que sea difícil controlar o horario da policía, que haya un servicio que non se poda, que as persoas que delinquen non o podan controlar para que haya maior libertinaxe. Pero nós tampouco entendemos que ese é o problema. Cando foi o tema dos roubos a vehículos, pois se conseguiu deter as persoas. Si están preocupados polo modus operandi cometido nestes últimos roubos, polo método do tirón, tendo como víctimas a persoas de avanzada idade. O alcalde confía en que as investigacións que se están a realizar dean rapidamente os seus froitos. O que nos preocupa é ese modus operandi a parte do roubo en sí mismo, pois o objetivo que utilizan é agora que un pouco indigno de utilizar por parte de ninguna persoa, porque atacando a persoas de idade avanzada e que por un roubo moi pequeno poden causarlles un dano grave na saúde, non? É lamentable esa actitude, pero non temos datos exactos para poder todavía afirmar nada, pero temos, digamos, un indicio, unha esperanza de que se cadra se arremataron ese tipo de roubos. Máis complicado está o reforzo inmediato da plantilla da Policía Local. Estamos intentando solucionar o problema de personal que non é nada doado, seguramente sobre todo do funcionariado, vaya para largo. O alumnado do IES da Pobra recibirá formación sobre prevención de condutas aditivas no ámbito escolar. Falamos deste asunto dentro de uns minutos, logo da publicidade, aquí nas Novas do Día. Aquí estamos, nas Novas do Día, en Canal Rías Baixas. O Concello de Boiro inicia o pago das axudas do PEL Reactiva a aquelas empresas e autónomos que resultaron máis afectados durante a pandemia. Serán un total de 170 achegas por un importe que supera os 334.000 euros. Boiro inicia o pago dunha parte das axudas do PEL Reactiva, que concede a través da Deputación da Coruña. Están destinadas a empresas e autónomos que resultaron máis afectados durante a pandemia. En total serán 170 achegas, que suman máis de 334.000 euros. Se van a beneficiar 170 empresas con un montante total de 334.000 euros que se dividen en tres grupos. O primer grupo son 151 beneficiarios, son autónomos e empresas que tuveron que cerrar, e se monta a 297.500 euros. O segundo grupo son os que tuveron unha reducción na facturación do 75%, que son 14 empresas e que van a recibir 24.000 euros, e o terceiro son os que se tuveron que acoller ao ERTE, que son 5 empresas, e a cantidade son 12.500 euros. Segundo informaron fontes municipais, as solicitudes presentadas foron puntuadas segundo os criterios establecidos nas bases, iguais para todos os concellos da provincia. O Partido Popular de Pontevedra continúa coa súa análise dos contratos municipais. Rafa Domínguez asegurou esta mañá que a súa formación aprecia ilegalidades flagrantes en dúas obras do goberno municipal, as dos campos de fútbol de Campañó e de Gatomorto, en Xeve. Domínguez non desbota levar os dous contratos ante a Xustiza e apraza esta decisión á votación dunha comisión de investigación prevista para o pleno do mes de maio. Os contratos dos campos de fútbol de Campañó e de Gatomorto en Xeve son os dous últimos que o Partido Popular de Pontevedra analiza con lupa. Procedimientos irregulares en contra del criterio de intervención. Y quiero dejar claro que las empresas en este caso no son culpables. Los culpables son los que hacen la tramitación ilegal en el Concello de Pontevedra. As dúbidas dos populares non están no proceso inicial de contratación das obras, senón nas melloras que non estaban contempladas no contrato. Segundo Rafa Domínguez, a lei exixe que se redacte un expediente de modificación que requiriría dun novo concurso. Tenemos un modus operandi en el que se adjudica una obra y posteriormente se modifica sin hacer los trámites de modificación, incumpliendo la ley de forma flagrante. Y no solo en un caso, sino en dos. Y en ambos desoyendo los informes en contra que tenía para actuar de esta manera. Es el propio alcalde el que toma la decisión de seguir adelante con el procedimiento regular, siendo Lores el que toma una resolución arbitraria sabiendo que dicha resolución es injusta y contraria a la ley.
No caso do campo de Campaño, as melloras supuxeron un sobrecusto de máis de 44.500 euros. No de Xeve, as melloras que figuraban no contrato mudáronse por outras distintas, que non supuxeron un maior desembolso. Pero, si no hay explicación política, o si la explicación política no es del todo clara y concisa, como a mí me parece que es, la única solución que tenemos, y es lo que tiene que hacer una persona seria, ponerlo en manos de la justicia. Dende a formación aprazan a decisión de levar ou non estas presuntas ilegalidades ante a Xustiza ao pleno do mes de maio. Aí a corporación votará a constitución dunha comisión de investigación sobre as presuntas irregularidades nas contratacións denunciadas polo Partido Popular. As denuncias de Domínguez xa tiveron resposta dende o goberno local. A súa voceira asegurou que as modificacións contractuais están debidamente xustificadas polos técnicos. Anabel Gulías acusou o voceiro dos populares de fomentar as fake news e os rumores e convidouno a levar as súas sospeitas ao xulgado. A min pareceme, primeiro, moi pouco serio que o señor Domínguez amenace constantemente con ir ao xulgado. É dicir, se o líder da oposición cree firmemente que neste concello se están cometendo non unha, senón 50.000 ilegalidades, o lóxico, moi señor mío, será que colla as cousas e vaya un xulgado. Esta actitud a min que me dá a pensar? Pois que non hai nada. Este señor leva difamándonos, e teño que dicilo así, pleno tras pleno, sacando a mesma muletilla unha e outra vez. Eu non sei se co obxectivo de querer ensuciar ou enlodar toda a política local ou se ten algún obxectivo que a min se me escape. Pontevedra avanza nas reformas do edificio do Concello da Rúa Michelena. Os traballos que se están a realizar na segunda planta estarán rematados en maio. As dependencias son as que acollen o servizo de intervención. Dixemos que íbamos a facer unha administración que fose, en primeiro lugar, segura para os traballadores e para as traballadoras e, en segundo lugar, para as persoas que se achegan a facer trámites e demais. Chegaba o momento tamén de correxir o problema que tiñamos en intervención no que os traballadores e as traballadoras estaban traballando en moi pouquiño espazo. Fixemos unha reforma baseada nos criterios de achegamento da administración á cidadanía, buscando sempre espazos máis abertos e dinámicos e que puidesen ser versátiles. Unha vez rematadas as obras, os traballadores poderán volver ao espazo. Na actualidade están a teletraballar dende as súas casas ou están recolocados na Casa da Luz. A actuación conta cun orzamento de 256.000 euros financiados mediante un convenio coa Deputación de Pontevedra. Dende o Concello destacan ademais que se trata dunha obra 100% local, xa que tanto a construtora como os arquitectos como a gran maioría dos proveedores son pontevedreses. A rehabilitación de Michelena 30 non remata aquí. A seguinte será a primeira planta que acolle os servizos de secretaría e contratación. Despois actuarase no cuarto andar, onde está o servizo de informática e a asesoría xurídica do Concello. Finalmente remodelarase a terceira planta, que é a que acolle os membros do goberno e a alcaldía. E máis proxectos, a Xunta axudicou hoxe as obras de construción da nova glorieta na estrada AC550 ao seu paso pola parroquia sonense de Xuño. Teñen un importe de preto de 253.000 euros. Os traballos comezarán a finais do vindeiro mes de maio e terán un prazo de execución de 3 meses. A intervención ten como a principal finalidade incrementar a seguridade no lugar do cruceiro. Trátase dunha intersección con gran volume de tráfico, xa que conecta pola esquerda co acceso á igrexa e na marxe dereita coas vías que conducen ao colexio, o centro de saúde e a praia das Furnas. A nova rotonda contará con un diámetro de 28 metros. A actuación completarase coa instalación dun paso de peóns en dirección á Ribeira para reforzar a seguridade das persoas que transiten a pé por esa zona. En Noio, o BNG levará ao vindeiro pleno unha iniciativa para que se cumpra coas bases da subvención para a construción do Museo do Mar e coa promesa da creación dunha mesa de traballo para consensuar o modelo de coxestión que a día doxe aínda non foi constituída. Neste sentido, os nacionalistas fan alusión á proposición non de lei presentada pola formación frontista no Parlamento galego, que foi aprobada por unanimidade dos grupos. Na documentación que serviu de base para a presentación do proxecto figuraba o inventario de material da propia Asociación Mar de Noia. Na memoria do mesmo recollese que o museo sería xestionado como a toda agora pola Asociación Mar de Noia, se ben se contemplaba tamén a posibilidade de contratar no futuro a persoal, se a demanda do museo así o requirise.
Cambiamos de asunto. O alumnado do IES da Pobra do Caramiñal recibirá formación sobre prevención de condutas adictivas no ámbito escolar. A acción impulsada dende o Departamento de Servizos Sociais irá dirixida ao alumnado de cuarto da ESO dese centro educativo. O IES da Pobra, en colaboración co Concello, desenvolverá ao longo das vindeiras semanas unha serie de charlas relacionadas coa prevención de condutas adictivas no ámbito escolar. A actividade está dirixida ao alumnado de cuarto da ESO. Serán impartidas polos psicólogos Juan Carlos Permuy e Belén Montesa. Con respecto ao universo das adiccións, decir que non só existen o que se nos ocorre así nun primeiro momento, como son o consumo de sustancias legais e non legais, como pode ser o cannabis, o alcohol e o tabaco, que tamén se tratarán nestes talleres, senón que tamén existen outro tipo de condutas relacionadas cos videoxogos, co xogo en liña, o uso do móvil, as redes sociais, as apostas, e outros ámbitos nos que xa se está movendo o noso alumnado e algúns incluso xa están abusando destas canles, de comunicación e de socialización e diversión. Para o desenvolvemento da actividade, o centro educativo conta coa colaboración do Concello a través do Departamento de Servizos Sociais. Nos parece fundamental que establezamos relación co Instituto. Primeiro, porque eles nos van a dar, parámetros de comportamentos de adolescentes, sobre todo, e como nós temos que actuar, e despois cas familias, e porque nós tamén, en a medida do que puderamos aportar para acompañalos no período tan complicado como é a adolescencia. A situación epidemiolóxica que vive a Pobra nestes momentos obrigou a adiar unha charla final dirixida ás familias sobre esta mesma temática, que ia a celebrarse o día 22 de abril, no Teatro Cineelma. Rematamos, señores, a actualidade continúa en canalriasbaixas.com, tamén nas nosas redes sociais. De contado, dentro duns minutiños chega o tempo e xusto despois, Orixe e Calidade. Graciñas por estaren aí, adeus.